Un grupo de 8 mozos e mozas participaron o pasado mes de decembro nas Fragas do Eume nun programa de voluntariado ambiental posto en marcha conxuntamente polas Consellerías de Política Social e de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio. Ao finalizar a actividade, obtiveron un certificado acreditativo da acción voluntaria que realizaron que foi inscrita como experiencia voluntaria no Rexistro de Acción Voluntaria de Galicia. A directora xeral de voluntariado, Cecilia Vázquez, destacou a implicación e disposición da sociedade galega en xeral a participar en accións solidarias e de voluntariado, como se pon de manifesto na boa acollida que está a ter este programa medioambiental. Unha iniciativa que por primeira vez amplíase á tempada invernal e que, ademais das Fragas do Eume, tamén se desenvolve no Parque Nacional das Illas Atlánticas. Ata o momento, o programa de voluntariado ambiental circunscribíase ao Parque Nacional das Illas Atlánticas. Dende o pasado mes de maio, un total de 291 voluntarios, maiores de 16 anos, participaron nas actividades do programa nos arquipélagos de Cíes, Ons, Sálvora e Cortegada. As actividades a realizar neste contorno estiveron establecidas e coordinadas polos técnicos do propio Parque Natural e centraronse especialmente na colaboración en tarefas de oceanografía e recursos mariños, fauna e flora. Este programa de voluntariado ambiental tivo 4 accións diferentes. No mes de maio, a Illa de Ons contou con grupos de 6 persoas voluntarias en quendas de 5 días de luns a venres. En xullo e agosto, as illas de Sálvora e Cortegada tiveron grupos de 8 voluntarios en xornadas diarias sen pernoctar. As accións que realizaron nestas illas centraronse especialmente na erradicación de especies alóctonas en apoio ás tarefas de guías e información, na adecuación de sinais indicativas, na reforestación con especies autóctonas e na limpeza de praias e sistemas dunais. Nas illas Cíes desenvolvéronse 2 tipos de accións nos meses de xullo e agosto. Na primeira, o obxectivo principal foi dar apoio ás persoas con diversidade funcional que visitan a illa, ofrecéndolles acompañamento tanto nas visitas guiadas a lugares de interese como nos momentos de ocio. Esta actividade tivo lugar en quendas de 7 días, de mércores a mércores, e participaron 3 voluntarios por quenda. A segunda das accións das CIES foi un campo de traballo que contou con 4 quendas de 12 días de duración cada unha. Participaron voluntarios de entre 18 e 30 anos de diferentes nacionalidades, xa que foi unha actividade de carácter internacional. A actividade que desenvolveron consistiu en labores de mantemento da illa, vixilancia de incendios, traballos de información e sensibilización aos visitantes e intervencións puntuais de mellora no parque. Cabe destacar que as axudas ao fomento do voluntariado son unha das políticas fundamentais da Dirección Xeral de Xuventude, que neste ano 2016 verá incrementados os seus orzamentos nun 15% ata chegar aos 9.443.168 euros. En particular, as axudas que impulsan o voluntariado dirixidas a entidades locais e outras asociacións veránse incrementadas nun 4,08%, superando os 520.000 euros.